Gracias, presidenta. Bo día, señor Campa. Hoxe traemos unha cuestión que, evidentemente, non sendo unha cuestión central nos problemas que pode ter a nosa sanidade pública, é unha cuestión importante que supón un custe engadido para as persoas enfermas e para as súas familias. A raíz, precisamente, desa privatización do novo hospital de Vigo, dese hospital PFI, que incluía na súa concesión servizos privados explotados por empresas de múltiples servizos, entre eles o aparcadoiro tanto para o persoal como para as persoas doentes e as súas familias, queríamos trasladar a esta comisión a preocupación porque esta opción, é dicir, que o aparcadoiro nos centros públicos, nos hospitais públicos, sexa a normalidade, sexa vista con normalidade para esta consellería. Nos consideramos, o dixemos así, en varias veces que debatimos relativo ao novo hospital de Vigo, que o dereito á saúde non pode estar condicionado pola capacidade económica das persoas. E, evidentemente, aínda que directamente vostedes poden defender que non se condiciona, sí que é pois, un agravio comparativo para as persoas que non teñen recursos económicos ou que non teñen facilidades para acceder ao centro de outra maneira, porque tamén sabemos que, desgraciadamente, o transporte público dentro da nosa comunidade, pois ten moitísimas deficiencias. Ben, nos consideramos que a privatización dos servizos de calquer tipo é negativa, pero ademais, aqueles que afectan directamente, que son de pago directo por parte das persoas, supoñen, ademais, un novo repago, un novo imposto á enfermidade. E a colación de esa privatización no Hospital de Vigo, entendemos que toca falar de como están eses aparcadoiros privados no resto de centros que si os teñen no Servizo Galego de Saúde. Nos consideramos que non é de recibo que persoas enfermas e familiares teñan que pagar para acceder ao servizo sanitario se queren desplazarse nun vehículo e, polo tanto, tendo en conta todo isto, preguntamos por este asunto. Primeiro, relativo ao novo hospital de Vigo, porque a Xunta de Galicia anunciou unha serie de descontos tanto para o persoal entendemos como para algúns colectivos de enfermos e enfermas crónicas que me parece que están sin concretar e nos entendemos que hai que recalcar, é importante que se a concesión non se revirte finalmente que imos pagar eses descontos imos ser todas as galegas e galegos porque evidentemente a empresa privada non vai deixar de cobrar e entón os descontos que a Xunta de Galicia considere se poden facer habrá que pagarlos igualmente a empresa. Por lo tanto, preguntamos cantas prazas exentas de pago vanse ofrecer para o persoal do novo hospital de Vigo e que custe vai representar para a administración. Ata que número de descontos mensuais vanse ofrecer aos colectivos de persoas enfermas crónicas que custe vai ter para a administración e se pensa dotar a consellería dunha alternativa gratuita do aparcadoiro no novo hospital de Vigo. Relativo ao resto de centros, entendemos, se non corríxame, que hai aparcadoiros privados en Coruña, tanto o anterior como no materno, que se abriu un novo durante 2015, en Lugo e tamén en Ourense. Nos gustaría saber cantos e cales son esos aparcadoiros de explotación privada, cal é o beneficio empresarial anual e mensual de cada un deles, porque, alo menos, para telo de referencia é necesario para valorar como funciona que eses aparcadoiros sexan xestionados por empresas privadas, cando vence cada concesión dos aparcadoiros dos hospitais antes mencionados, si vostedes pensan rescatalas ou pensan renovalas esas concesións, e en cales destes centros existe pois, un transporte público interurbán que chegue os mesmos e que frecuencias para estes desplazamentos. Entendo que son bastantes preguntas, farei a valoración na miña intervención, así que deixo este tempo para que me poida responder. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Para respostar, ten a palabra o xerente do Sergas. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días, señora Solla.
Coincido con vostede que o problema do aparcamento dos hospitais é un problema importante, pero tamén un problema difícil de resolver. No Servicio Galego de Saúde, no resto dos centros hospitalarios do Sistema Nacional de Saúde, é un problema que teña adoptadas distintas modalidades, pero aínda non existe un modelo definitivo que poda permitir a solución definitiva realmente a estos problemas. Hai exemplos como, por exemplo, en Galicia, o Hospital da Coruña, que, como vostede coñecía, non existe ninguna plaza de aparcadoiro para os usuarios, o que existe un aparcamento privado en unha parcela adyacente, unha parcela que non é do Servicio Galego de Saúde, e outros, sin embargo, como o Hospital de Santiago, que é o exemplo contrario.